Tras varios anos de xestións administrativas, empeza a tomar forma a segunda fase do polígono da Pobra. Segundo indicou o presidente do Polígono da Tomada, Manuel Durán, hai empresas que xa presentaron o seu proxeto, están agardando as licenzas e outras empresas negociando compra de terreos. O no, que antes era unha utopía agora é unha realidade, eh? como se pode ver, se están empezando a facer naves industriais para seguir andando o empleo e o económico, o que temos detrás nosa noso carón é realmente unha unha proba delo hai xa un par de proxectos presentados no Concello pendientes de obtención de licencia para tamén ampliar outras que se están en curso e hai outro par de instalacións que están negociando a compra de terreo para tamén realizar un proxecto industrial que realmente faga que o polígono da Potomada siga sendo un referente na comarca de crecimento económico e creación de emprego como é algo necesario e sobre todo a implicación dos empresarios para conseguilo. Segundo explicou o presidente do polígono, a situación económica ralentizou as obras de construción das empresas, pero mal e isto van saindo adiante xa te digo, hai dous proxectos aparte destes apresentados para, para para empezar a construir a instalación, hai outro pendiente dunha subvención, hai hai outro terreo máis que se está negociando, dous deles que está negociando a a compra do terreo para para hacer outra instalación industrial, porque hombre, a realidade es é que sempre se dixo que realmente había unha necesidade de de beso para hacer para seguir crecendo é palpable, realmente ahora se, se ve que pasamos de ter un terreo lleno e vacío a ter unha real de puxante para, en cuarto plazo, crear de novo postos de traballo e, sobre todo, riqueza industrial. O interese dos empresarios é tal que Duranza pensa na necesidade de plantexarse unha terceira fase. Nos sempre dixemos que realmente a necesidade de terreo era, era, era cuciante e que realmente creo que temos que ter en, a nivel político na vista de que as cousas van lentas porque esta ampliación que agora estamos vendo que levou no, oito anos de trámite xa, habría que estar empezando a realizar a terceira a terceira fase para non que non nos pille despois como pasou con esta un pouco de súpito de sorpresa a necesidade da, da xente para, para adquirir e poder desarrollar proxectos económicos creo que esa abartar esa pendente que tenga a administración local que deberá desapoñerse en, en ese sentido a traballar para, para ir mellorando e sobre todo planificando ese, esa terceira terceira fase, porque de aquí a dous anos ou dous anos e pico, se as circunstancias económicas siguen indo como está, e a ampliación do, do polígono da tomada debe estar totalmente coberta e operativa. A construcción de novas empresas e a ampliación das a existentes se dará novos postos de traballo na comarca e dará un impulso importante á economía da zona.